Os traballadores de ENCE, das empresas auxiliares, transportistas e operarios do sector forestal deron hoxe un paso máis nas súas protestas contra o artigo 18 da Lei do Cambio Climático. En total, unhas 300 persoas participaron esta mañá nunha marcha a pé dende os Praceres, unha manifestación que culminou coa queima de neumáticos no nó de ENCE. Este feito provocou o corte ao tráfico na avenida de Marín en dirección Pontevedra, así como tamén nos accesos á autoestrada e á variante de Marín. Para nós é moi malo que cerren a fábrica porque non seríamos capaces de encontrar traballo para tantos equipos e tanta maquinaria, entonces, bueno, sería un problema moi grande. Estamos traballando en exclusiva casi prácticamente para esta papelera, temos o maior medo que pode haber que é quedarse sin traballo e non ter que dar a facer a túa xente, non poder pagar todo o que hai comprado, non dar un futuro aos teus fillos e non sabemos que facer. Se cerra esta fábrica, vémonos calmaos atadas totalmente, non temos outra alternativa. Peleamos porque non se cerre isto, porque vemos que vai ser moi grave porque para a comarca, sobre todo para Pontevedra e en concreto para Galicia polo tema do sector forestal, porque non é só o transporte, e creo que vai ser un desastre para Galicia se isto desaparece, porque é a única fábrica así grande que temos aquí que consuma esas toneladas diarias, que andan en torno das 4.000 toneladas diarias, co que acopian para o fin de semana. Tras a queima de neumáticos, os traballadores dirixíronse á subdelegación do Goberno para exixir un encontro con Maica Larriba. Ademais, en malia que xa teñen unha reunión telemática fixada para este xoves co secretario de Estado de Medio Ambiente, os operarios pediron que sexa presencial e coa ministra de Transición Ecolóxica. Para conseguilo, unha trintena de persoas encerráronse na Deputación de Pontevedra. Eso non foi o compromiso que adquireu Javier Losada o venres na Coruña. Trasladamos a jefa do gabinete de Javier Losada que non aceptábamos esa reunión nesos términos e que seguíamos reclamando a reunión presencial e coa ministra. Tras 3 horas encerrados, a policía conseguiu desaloxar o Pazo Provincial pouco antes das 5 da tarde, momento no que o secretario comarcal de Comisións Obreiras mostrou a preocupación dos traballadores de ENCE tras a aprobación do artigo 18 da Lei do Cambio Climático en comisión. O que nos leva é a seguir na loita, a seguir na movilización e nós non vamos a parar hasta que haxa unha solución. Os traballadores remataron a xornada cunha marcha a pé cara a ENCE e anunciaron que seguirán manifestándose nas vindeiras semanas.